Bueno, é un programa importante porque, sobre todo, un programa que traballa a promoción da igualdade por unha banda e por outro traballa a prevención da violencia de xénero. E é un programa que estuda e intervén directamente a situación de vulnerabilidade. A variable de xénero e vulnerabilidade e outras condicións que se suman á desigualdade estrutural de xénero provoca outras formas de violencia, moitas veces, e provoca situacións que se agravan, non? Que o que se coñece como discriminación múltiple e que xenera situacións que levan as mulleres en situación de vulnerabilidade a pasar por auténticos momentos de grandísima complicación, e as desigualdades, ademais, se incrementan. Hai que traballalas de xeito paralelo ás políticas de igualdade, pero traballalas de xeito puntual. Por iso este programa, que traballa directamente con mulleres que teñen algún rasgo que poda ser considerado como vulnerable, se trata de previr efectivamente que esa vulnerabilidade engadida poda provocar unha desigualdade e poda provocar situacións de violencia de xénero. O obxectivo final é certamente ese, non? Empoderamento, participación, autoestima, mellorar a saúde mental, a saúde física, adquirir habilidades sociais, habilidades digitais. Estamos poñendo en valor os traballos non remunerados. As mulleres se creen que non traballaron nunca, cando as mulleres levan traballando toda a vida. Empezou o programa con talleres, cun taller de autoestima, seguimos cun taller de violencia de xénero fundamental, as primeiras sinais, as alertas, as formas de violencia de xénero, traballamos a violencia sexual, a violación en cita, a sumisión química, formas de violencia de xénero que moitas veces, pois non nos parecen tan evidentes como a propia violencia institucional ou a violencia psicolóxica ou a violencia económica. Entón, este taller foi importante. Estamos cos talleres de digitalización, de habilidades digitais, con perspectiva de xénero, sempre con perspectiva de xénero todo. Desde a nosa banda, como executoras do programa, un grupo de mulleres que estamos executando o programa, pois dar a noraboa ao Concello, porque non é un programa fácil, porque non todo o mundo toma a decisión de efectivamente poñer en marcha este programa, que os fondos, se puideron empregar, pois a mellor noutras cuestións, pero que a prioridade de atender as mulleres neste sentido, e sobre todo as persoas máis vulnerables que teñen e sufren esa doble discriminación, pois é unha decisión valiente que eu tamén quero poñer en valor.